Comenzamos a segunda mesa. Esta va máis xeral sobre os servizos básicos e os dereitos das persoas. Como ben dixo meu compañeiro Luís no Concello, desde que empezamos no ano 2015 estuvemos loitando para que os servizos que estaban privatizados se fixeran públicos. Nos a formar parte desta corporación presentamos mocións, presentamos propostas, fixemos robos, fixemos preguntas. Tivemos en algúns casos gañados con importante cantidade, pero aínda así seguimos igual. A auga sigue privatizada, o lixo sigue privatizado, o servicio da axuda a domicilio privatizado. Agora, fai uns meses, non é de antes, era agora, deste verano, os de mantemento dos colexios, os mantementos dos jardíns, un plan de igualdade deste ano 2017 tamén privatizado. Neste ano non é anterior, se está privatizando continuamente. Por iso é importante que teñamos e que coñezamos por parte de outras persoas que si se pode facer, que é factible e non é imposible. Os ponentes desta mesa que temos hoxe nos exporán e nos falarán destes servizos básicos e dos dereitos de todas as persoas a través dos seus coñecementos, pero tamén das súas experiencias, do que levan vivido durante estes anos. Rafa Sisto é alcalde do Concello de Teo. Aquí se publicitou, aquí se fixo a auga pública desde fai 2 anos. El nos pode falar de como foi hasta onde chega neste momento os beneficios que poideran ter. E Luís Villares, portavoz do Parlamento de Galicia por En Marea, en excedencia como magistrado do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que está aquí para impulsar o cambio neste país. E vos deixo paso xa con meu compañero Rafa Sisto. Moitas gracias. Hola a todos e a todas. Bueno, eu veño de Teo, para o que non saibades onde está un concello limítrofe con Santiago de Compostela de 18.500 habitantes, máis ou menos. Que, bueno, é conhecido un pouco, tuvo máis trascendencia no tema da municipalización por ser capaces de recuperar así un ambiente un pouco épico que se declarara nula na prórroga desas famosas dos 20 anos que falábamos antes, non? Pero digamos que consideramos que desde este punto da municipalización igual ese pois foi o primeiro e o máis importante, pero o que nos dá un pouco de trascendencia, o que nos damos moita importancia que fomos capaces de seguir avanzando nese aspecto, non? Entón, para que vos fagades unha idea, pois eso, gestionamos de forma directa a auga desde 1 de outubro do 2015. Temos xa unha experiencia de 2 anos de xestión, a do primeiro ano está na página web do Concello, teo.gal, non podes ver ali. Bueno, ao avise desa municipalización ou desa xestión directa foi a nulidade da prórroga contractual. Afectou a un total de 8 persoas que viñan da empresa privada que están en este momento nunha situación de subrogación cautelar en espera de sentencia judicial. A maiores desos o sistema mixto, porque xa temos 3 traballadores, bueno, 2 e medio. Digo 2 e medio porque 2 si se cubriron as plazas do concurso e un precisamente o director do servicio quedou deserto, o cal estamos un pouco levando a historia directamente da alcaldía, o cal pois hipoteca bastante outro tipo de cousas, pero ahora en Nadal quedará definitivamente en el horizonte, non? Pero por outra parte, desde o 19 de novembro do ano pasado incorporamos 3 traballadores de parques e xardíns que eran dunha empresa privada. Tiñamos un sistema mixto, unha cuadrilla moi
Por outra parte, a partir do 1 de xullo deste ano, temos o servizo de limpeza dos espacios municipales, dos coles e dos centros de saúde do Concello. A cuestión foi o remate do contrato. Aí, curiosamente, nos iniciamos unha doble vertente, porque a Secretaría nos ponía moitas limitacións. E entonces decidimos asumir a xestión directa dos edificios estrictamente municipales e sacar a concurso os non municipais, é dicir, os dependentes da Consellería de Sanidade e de Educación. Pusemos un precio que considerábamos razonable, quedou deserto, o incrementamos, que non consideramos que debidamente, pero sin sobrepasar os límites que nos consideramos, e volveu a quedar deserto. Aproveitamos para decir que non podíamos deixar os coles sin limpar e que teníamos que asumir directamente a xestión de todo, non? Isto entonces ya afecta un total de 11 personas a maiores, 5 con contrato a tempo completo e 6 con contrato a tempo parcial, non? Estas personas tamén están pendentes de sentencia judicial neste momento e están sofogadas por el momento. E bueno, e agora en marzo pois levaremos adiante o servicio de mantenimento eléctrico. Esperamos que somos capaces de solventar eses quiebros de motor, non? Nos a táctica que estamos utilizando é non podemos incrementar a plantilla municipal, pero só podemos incrementar se su señoría lo determina, non nos queda máis remedio. Entonces, o que facemos é unha negociación previa sindical, buscamos un acto administrativo light que les poidan recurrir administrativamente, un acordo da Xunta de Goberno pois, de asumir o servicio e bueno, este foi no último caso, non? Por aí, asumir o servicio e decretar que non temos relación cos traballadores da empresa. Bueno, isto ben derivado tamén porque a nosa Secretaría non admite e non sempre se posiciona sistemáticamente en contra de asumir as subrogacións, ainda que enseñemos todos os artículos que enseñamos. Entonces, hai ese acordo light, eles o recurren cautelarmente dicindo que van a presentar unha reclamación judicial. Entonces, nos, en previsión de que esa subrogación judicialmente sexa factible e teníamos que pagar de todos os de tramitación, e además nos impide sacar outra plaza, porque despois teríamos o doble de persoas contratadas, pois declaramos en suspenso o acordo de non asunción de traballadores, pois asumimos cautelarmente e esperamos a que o xulgado que determine, na maioría dos casos, por menos nos que hasta ahora tivemos, que os traballadores tengan dereito ás corporacións. Isto, como facíamos de Valladolid, que leva tamén un proceso complicado, porque o tema dos traballadores é máis sensible e o que xenera máis dudas, pero bueno, na medida en que tes un contacto permanente, eles son partícipes dos pasos que se van dando e agora saben que o sistema funciona, que eles tamén vai a funcionar, pois a ver se desde logo se convirtiu nunha situación de problema. Entón, por que nos plantexamos o tema desta municipalización? Bueno, evidentemente por moitas circunstancias. Unha é a situación económica, é dicir, os resultados económicos, que o demostran, despois falamos se queremos do balance da primeira ano de xestión. Pero, aínda que o fagas tan mal como fan as empresas privadas, e cando digo que o fan tan mal como fan as empresas privadas, quero dicir que a empresa privada, lógicamente, quere sacar rendimentos. Se hai opcións a menores costes para sacar rendimento, vai a facer. Digo nese sentido o demás, non? Pois, ainda que o fixéramos tamén como eles, o que é o rendimento empresarial, é evidente que unhas partes do IVA tamén se recuperan, que de outro xeito non se recuperan, non? Bueno, eso por unha parte. Por outro, está a nivel de xestión. Ti tes moitísima máis autonomía a hora de tomar as decisións. Porque un dos apartados cos que se xoga é que ti non podes entender o complexo mundo do ciclo da auga. Para eso fan falta personas moi especializadas. E é certo en algunhas cousas, pero eso non te pode sustraer da toma de decisións. As decisións temen que ser políticas e requerindo asesoramento
exemplo, nas edades, nas estacións depuradoras, ao cabo deste ano de xestión, que foi o único punto que creo que nos equivocamos nas memorias iniciales da municipalización, foi o coste eléctrico. Claro, o coste eléctrico que a nos leva casi o 35-40%, entre o 35 e o 40% do coste total do servicio. Estamos falando con o Concello de Moteo de máis de 400.000 euros ao ano. Claro, se ti, en vez de ter os rotores das edades funcionando 8 horas, os tes 4, reduces moito e o trío pouco lo nota, non? Que é a teoría. Sobre todo se non hai ninguén do Concello que este encima cando se fan esas cousas. Entonces, ambientalmente está claro que as repercusións e os beneficios son tamén claros. Despois hai beneficios sociolaborais, é dicir, ainda que sean traballadores subrogados e que estén nas mesmas condicións de convenio que estaban na empresa privada, porque eso vía nese caso a sentencia, é dicir, teñen unhas garantías salariais e laborais pois moito maiores, non? Aquí non teñen que facer horas extras non pagadas, teñen unhas garantías de cobro, dicir que tamén para eles o viven dun xeito claro. Pois está a nivel de transparencia, é dicir, de saber cuestións que senón non sabes. Despois, a mí a veces me avergonza, non? Pero para que vexades como é a historia, ainda hai, despois do ano de xestión nos enteramos que para decir, todas as edades, estas estacións depuradoras reciben a auga e a bombean para os reactores. Bueno, pois para limpar eses pozos de entrada que é necesario pola cantidad de toallitas e historias que venen e que colapsan todo colapsable, pois hai que aliviar ao río durante unha hora directamente. E ademais, como todas as depuradoras modernas construídas por a Xunta teñen ese mismo sistema, non hai un doble pozo de entrada que ti podes derivar a un para limpar un e levar a outro, senón que salen directamente. Claro, eso, se non estás metido no aso, se non levas que a xestión, pois non te enteras, e así, 100.000 cousas, non? E despois unha cousa que xa comentaron, que xa comentou Luis, no tema da dinamización social das empresas locales, non? É dicir, nós, claro, nós temos que contratar gran maquinaria, temos que contratar reposición de firmes, temos que facer compras de tubaxe, de tapas de todo tipo, é dicir, eso require oferta, non o compra todo o Viacua directamente, claro, tamén que compramos a Viacua, certo? Non somos rencorosos en este caso. Bueno, esa é un pouco a situación. No que respecta a agua, para non alargarme demasiado, o noso esforzo durante estes 2 anos foi demostrar a viabilidade da xestión económica. Entonces, é certo que non nos metemos moito no tema tarifario e en algunhas outras cousas, o que sí temos decretado que aquí non se le corta nadie a auga, salvo que a situación seja debidamente avaliada por servicios sociales, e se non responde a unha situación económica que merece. Tamén hai que decir que jetas hai en todos os lados, non xente que agora pagou cantidades que debía moi grandes sin ningún problema económico, non? Eses mecanismos de cobro tamén foi importante aquí. Bueno, decíamos que nos vimos a ver os grandes números, non? Deste primeiro ano de xestión. O noso servicio viña costando históricamente, pois, o custe total do servicio no ano 2013, con xestión de Viacua, foi de 1.258.000 euros ao ano. No ano 2014, 1.274.000. Aquí, o Concello cada vez iba pagando máis. Para que vos pagades unha idea, cando anulamos a prórroga, no ano 2007 se subiron as tarifas un 50%, porque eso iba a dar o equilibrio que iba a permitir que o servicio non costase máis nos próximos 20 anos. Isto ten ademais o sistema de pago aquí é moi curioso. Se fixa un precio, a operadora recauda directamente as tasas recaudado directamente as tasas, si cubría ese
ese coste fixado, bien, senón o Concello tiña que poner. No ano 2007 se fai a prórroga, durante un ano non hai que poner nada. No ano 2008 xa estamos no orden dos 10.000 euros ao trimestre. Acabamos cando no ano 2012, cando por fin logramos que o Consello Consultivo decretase a anualidade e máis, estábamos xa nos 40.000 euros trimestrales a maiores que tiña que poder o Concello. O problema desto é tamén a ambición, é dicir, non é o que perdes, é o que perdes de ganar. É dicir, entonces, esa é a dinámica que leva eso. Bueno, temos que decir que era o servicio de auga do abastecemento entero era un servicio deficitario naquela, non? É dicir, que se decíamos que o coste total, pois se no ano 2013 era de 1.258.000, o déficit municipal, é dicir, foi de 350.000 euros. No ano 2014 foi de 383.000 euros. É dicir, se iba incrementando o déficit. Chamo de déficit ao que as tasas que pagan os vecinos non cubría, non? Bueno, pois para que vos fagades unha idea, neste primeiro ano de xestión e dou fe que fixemos unha contabilidade rigorosa e tal, a podedes ver na página web, logramos reducir o déficit a 175.000 euros. É dicir, uns 210.000 euros de menor coste co servicio. Bueno, e quero decir que, claro, Viapua se estaría frotando a man neste momento, por exemplo, se temos que afrontar unha situación como a que temos, que cada día hai unha cantidad de xente que se queda sin agua, porque hai que facer acometidas urxentes para dar, porque secan os pozos veciñais, temos un concello que tamén ten unha parte rural moi grande, secan as traídas veciñais, secan os pozos, hai que dar agua de forma inmediata e hai que contratar obra. Claro, toda esa obra que contratas a maiores, eso Viapua o cobraba de xeito distinto, é dicir, calquer ampliación de rede mediana que facías, eso non entraba dentro do habitual, eran porque xa maior. Nos neste primeiro ano de xestión, esos que son ampliacións de rede que non superan os 2 metros, obviamente non nos computamos, é dicir, que se vamos a analizar ese investimento inicial e a renovación, por exemplo, que tuvemos que facer das instalacións como a etapa e as edades, pois o balance sería bastante mellor. Os nosos cálculos están que, sendo sin grandes esforzos, ese 21% que está aí, que casi se corresponde con outras cousas, eso é o que se rentabiliza ao asumir o servicio de forma moi rápida. Claro, é certo que se ti asumes isto con responsabilidade, te planteas retos. Claro, é dicir, nós gastamos 410.000 euros o primeiro ano na xestión da electricidade ou do gasto eléctrico porque non lle dedicamos unha especial atención. É dicir, agora priorizamos a ver a que horas teníamos que poner en funcionamento os bomberos, cuestións que antes non se facían. É dicir, que aí o marxen de rendimento aínda é grande. O noso objetivo é chegar ao ano 19 para poder facer un balance de 2-3 anos e ver a viabilidade do servicio nestas condicións, non? É dicir, é certo que a municipalización é rendible 100%, eso está claro, o que sí tenemos que valorar se, aínda así, pois subimos as tarifas, o Concello asume as tarifas, se sigue manténdose un déficit, que nós creemos que pode quedar, temos o convencimento que nun par de anos o déficit será o 0 ou 50.000 euros ao ano, o cal obviamente non nos vai a levar a unha modificación de tarifas, non? Esa foi un pouco a situación así a grandes riscos, a grandes rasgos. En todo caso, despois, se queredes, comentamos alguna cousa para non liarnos. Boas tardes, amigas, amigos. Os xuíces xa non son o que eran. Esas cautelas que manifesta Rafa son normais porque, bueno, ao final os dereitos son o que Poder Xudicial acaba dicindo que son, non? Porque se temos proclamado un dereito, pero despois non podemos facer
cero exixible, pois non existe ese dereito, non? Por lo tanto, calquera régimen que se pretenda establecer como garante de dereitos básicos, se despois é arrombado en sede judicial, pois é como se non existise, non acaba por non existir. Por iso a importancia de articulación dun sistema que nos permita clarificar ben que forma parte e que non forma parte do elenco de dereitos que se poden considerar como básicos. Eu falo un pouco deso. Da tutela jurisdiccional deses dereitos básicos e que pode ser definido non como ese dereito básico. E comenzo afirmando, bueno, traendo malas noticias, non? E é que necesitamos un novo paradigma sobre os dereitos fundamentais de carácter social, porque os que proclamados hasta agora non son eficaces en moitas ocasións. E digo moitas ocasións, máis que moitas ocasións, en moitas categorías de dereitos proclamados. Realmente, se vamos ao texto constitucional vigente, atopamos 3 categorías de dereitos recollidas na Carta Magna, na Constitución Española. Unha delas de dereitos de carácter fundamental, que teñen unha tutela moi forte, directamente ante os tribunais, ante calquera vulneración dos dereitos que se consideran como fundamentales, o dereito á vida, o dereito á liberdade, o dereito á reunión, etc. Outra serie de dereitos que necesitan unha lei interposta para o seu desenvolvemento, pero son invocables tamén directamente. E despois unha terceira, e isto é importante, unha terceira categoría de dereitos que realmente son enunciados como principios rectores da política social e económica e que, a pesar de que se enuncian como dereitos, a vinculación para as persoas, e aquí ven a idea un pouco relacionada con esa idea de bens básicos, non se produce de xeito directo fronte ao que emana da Constitución, senón que se fai por medio da actividade que o legislativo, que o executivo e incluso que o poder judicial fai deses principios rectores, pero non é directamente invocable polo particular, ou polo menos na práctica judicial non foi así. Algúns cremos que hai marxen, que había marxen, para que partindo desa coletilla que o propio artigo 53 da Constitución di que informarán a actividade judicial eses principios rectores, eso pode ser un canon hermenéutico, un canon de interpretación de toda a actividade dos poderes públicos para garantizar eses principios que realmente entendemos que deben de ser dereitos, pero que na realidade non funcionan como tales. Vamos a poñer un que está na mente de todo o mundo, o dereito a unha vivenda digna, artigo 47 da Constitución, está recollido desde 1978. Non é invocable, sin embargo, directamente, non é tutelable directamente como tal o dereito a unha vivenda digna, senón que precisa de unha acción do legislador interposta que execute determinadas políticas de vivenda e que as políticas de vivenda seña o que seña materialización desa execución do dereito a unha vivenda digna. Ben, a partir de aquí podemos afirmar, polo tanto, que existe como tal ese dereito a un ben básico como é a vivenda digna? Pois dificilmente, porque en situacións de falta dese ben básico non podemos acudir directamente á tutela jurisdiccional invocando ese dereito, senón que como moito teremos as normas interpostas. E que pasa se temos un poder político que decidiu que eso non era unha prioridade para a súa acción, que prefería facer outro tipo de políticas, ou que prefería satisfacer outro tipo de dereitos, ou que peor, que prefería non satisfacer dereitos? Ben, pois temos unha dificultade derivada diso. Mais ben, o que acabaron sendo durante a praxe constitucional durante estes anos os principios rectores desta política social e económica foron títulos habilitantes. É dicir, se faculta ao poder público para que ande por aí, pero non se lle obriga, no que, en opinión de moitos de nós, foi unha perversión da propia configuración dos dereitos constitucionais. E por que dicimos perversión? Porque realmente, cando establecemos un pacto de convivencia con todas as eivas que se queiran, pero establecemos unhas reglas de xogo, un sistema democrático non é únicamente, e non é solamente, e casi diría eu que non é principalmente unha regla de maiorías, onde a democracia é simplemente que goberna a maioría fronte a unha minoría que ten que estar na oposición ou que ten que estar na oposición social. Non, fronte a unha idea inicial e primitiva dunha regla de maiorías, a idea democrática de forma material, é dicir, dotada de contido, supón unha regla de valores, supón unha regla de principios, supón unha regla de dereitos que están reconhecidos e que teñen sustantividade propia. Merece a pena vivir nesta democracia, porque a pesar de que non señamos maioría, se nos van a respetar unha serie de dereitos. Isto é o pacto material dunha convivencia que é común a partir da Segunda Guerra Mundial en todos os textos constitucionais do noso entorno cultural, do noso entorno xurídico e político. Pero algo que non é
única e exclusivamente predicable das constitucións dos estados, sino que forma parte dun acervo internacional que é recollido polas diferentes declaracións ou polos diferentes pactos internacionais auspiciados por Nacións Unidas. O que primeiro se nos ven á cabeza é a Declaración Universal dos Dereitos Humanos. Sí, pero hai máis. E hai outra que ten moita importancia para o que estamos falando hoxe, que é o Pacto polos Dereitos Económicos, Sociais e Culturais de 1969, que tamén é asumido no ordenamento xurídico español por vía do artigo 10, que establece a vinculación directa que se produce a Declaración Internacional dos Dereitos Humanos, da Organización das Nacións Unidas e o resto de outras organizacións certificadas por España nesta materia. Ben, pois unha delas é precisamente a derivada deste pacto. Como está o Estado español en relación a isto e en relación a bens básicos que hoxe todos estamos aquí e a xente que está fora xa considera como dereitos? Hai un reclamo cidadán alrededor de determinados bens básicos que consideramos como dereitos o que deberán de constituir a esfera xurídica de todas as persoas polo simple feito de ser persoas. E esta idea intuitiva ten unha traslación xurídico-constitucional no artigo 2, que é a dignidade da persoa. A dignidade da persoa non é só unha forma de falar, é un principio que ten consecuencias xurídicas. Tantas consecuencias xurídicas ten que se fai depender da dignidade da persoa o fundamento da orden política da paz social. Hasta ese punto importante. O que significa, agora que non nos escoita naide, que un sistema de goberno ou un sistema, un entramado xurídico que non respetase a dignidade da persoa podería xustificar unha revolta, por lo tanto, unha ruptura dun pacto de convivencia, porque se a dignidade da persoa, os dereitos inviolables que son inherentes e o libre desenvolvemento da personalidade, que é o que dice ese artigo, fundamentan a convivencia, fundamentan a paz social, desde logo, claro, non podemos afirmar que existan condicións para todo iso se non existen as condicións mínimas da dignidade da persoa, non? Sin que daqui vai a extremas consecuencias. Pero dito isto, claro, cal son as primeiras consecuencias? Que hai unha serie de afirmacións de dereitos que realmente non están funcionando como tales. E, por lo tanto, é necesario avanzar en dos sentidos. En primeiro lugar, na que se chamou por algúns rematerialización de dereitos, é dicir, estudiar polos xuíces e polas xuízas cando teñen que aplicar as normas que se lles presentan á vista dos dereitos fundamentais, e non solamente de carácter estatal, sino dos tratados internacionais, o que se chama rematerialización de dereitos, é dicir, volver dotar dun contido do que nunca deben de estar ausentes, e, en segundo lugar, ante a sospeita de que un poder judicial independente implica que cada xuiz exerce ese poder do Estado no momento no que aplica a norma e a interpreta, daría lugar a unha disparidade dos 5.000 criterios diferentes que pode haber a hora de establecer esa aplicación. O máis san, en termos constitucionais, en termos de fundamentar unha convivencia estable e duradeira, sería a modificación do marco de convivencia, é dicir, do pacto constituinte, para garantizar dereitos que para nós hoxe están extendidos, están socializados como fundamentais, como bens básicos. De algúns xa falastes. Os máis coñecidos, os máis recoñecidos, dos que non están ainda recollidos hoxe en día, son o dereito ao mínimo vital, ou a renda básica, que non está recollido como tal, o dereito a que non haxa cortes enerxéticos no inverno por razóns económicas, a loita contra a pobreza enerxética, gracias pola oportunidade, os dereitos culturais, na proclamación do dereito á cultura disfrutada e entendida como tal, máis alá da protección que se establece no artigo 44, pero que o dereito ao medio ambiente, que introduce principios que hoxe en día xa están socializados entre nós, como a idea de xustiza ecolóxica, a idea dos dereitos que se atribúen á natureza, dentro do que se incorporaría, por exemplo, os dereitos dos animais, ou determinados dereitos a disfrutar dos elementos bióticos e abióticos do sistema, como dicen os que escriben desto. E o último gran bloque de dereitos básicos que se chama o acervo incorporar é o dereito á auga. Non é casual que seña un deses 4 bloques os que ese reclamo que hoxe en día como cidadáns entendemos que calquera persoa para vivir con dignidade, como di o artigo de 2, necesite asumir como propios. Pero máis alá deso,
Temos aínda outros proclamados desde 1978 e nos tratados internacionais desde o ano 69, especiais polas Nacións Unidas, que non se están cumplindo. E isto é preocupante por unha razón, porque a razón de ser deses tratados, unha vez que se ratifican polos Estados, é que señan efectivos e que, por tanto, non señan simples títulos habilitantes, sino que establezan imperativos axiolóxicos que dean lugar á satisfacción material das necesidades. É dicir, que cando se proclama o dereito a unha vivenda digna, que o dereito a vivenda digna se cumpla. Que cando se proclama, e xa non me declaro, se digo o artigo 35, o dereito ao traballo, que haxa traballo para todas e para todos en condicións dignas, remunerado e con permisos de descanso de fin de semana e vacacións, o artigo 40, que todo eso se cumpla. Bueno, que dice as Nacións Unidas isto? Porque, claro, isto posto en boca dun da Marea, dun culturista como Rafa, pois claro, pode ser unha ocurrencia, pero teño malas noticias para o establishment. O último relatorio do Comité das Nacións Unidas do Consello Económico e Social, do Comité de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais, o último que é publicado, o de 2012, en breve teremos o de 2017, pero facía unha serie de observacións ao Estado español por incumprimento de deberes derivados da ratificación deste pacto do ano 69 que é preocupante canto menos. Decíase, non vou ler todo, pero vou ler fragmentos que me parece que son interesantes. O Comité das Nacións Unidas instaba a España a adoptar as medidas legislativas pertinentes para garantizar que os dereitos económicos, sociais e culturais señan dotados dun nivel de protección análogo ao que se aplica aos dereitos civis e políticos. E dicía que era insuficiente ser formulados únicamente como principios rectores da política social e económica porque non permitían que os Estados parte, que os tribunais, concretamente os Estados parte, pudesen tutelalos adecuadamente para asegurar con isto a plena justiciabilidade e aplicabilidade de todas as disposicións do pacto polos tribunais, neste caso do Estado español. Isto que significa? Que as Nacións Unidas instan ao Estado español a facer as reformas necesarias para que o proclamado dereito a unha vivenda digna seña realmente un dereito eficaz, seña realmente un ben básico no que podamos afincar unha petición que teña unha cobertura eficaz. Dicía máis cousas, vou simplemente lembrartes para ir avanzando en outras cuestións que teñen que ver tamén co ámbito municipal. Falaba do impacto da austeridade nos dereitos fundamentais, xa no ano 2012 o relatorio das Nacións Unidas, e decía que o Comité expresaba a súa preocupación pola reducción dos niveis de protección efectiva dos dereitos consagrados no pacto que resultou das medidas de austeridade adoptadas polo Estado español, prexudicando de forma desproporcionada o disfrute dos seus dereitos polas persoas e grupos desfavorecidos e marxinados. Cita especialmente os pobres, as mulleres, os nenos, as persoas con discapacidade, os adultos e as persoas mozas desempregadas, os xitanos, os migrantes e os solicitantes de asilo, nada máis e nada menos. O relatorio das Nacións Unidas. Claro, despois, claro, é unha digresión, despois volvo a isto, pero cando desde o ámbito municipal se nos piden contas porque estamos ofrecendo determinados servicios que satisfacen necesidades básicas da dignidade dos seres humanos, a pregunta que cabe facerse é o reproche que as Nacións Unidas fan ao Estado español pode ser suplida en termos de dignidade pola actividade que pode desenvolver unha administración municipal? Eu entendo que sí, por unha razón, porque o artigo 53, cando fala da tutela que deben de merecer os principios rectores da política social e económica, diríxese a todos os poderes públicos, tamén o poder público municipal. Non está excluído, non se exclui desa categoría, ni se require que os poderes concernidos teñan capacidade legislativa. Por lo tanto, dentro do seu propio ámbito, a capacidade para poder desenvolver e prestar dereitos de carácter fundamental entendemos que debe de ser algo que debera de ser o mínimo, non? E non facer como comentaba antes María, e falamos incluso antes do encontro, que o Estado chega a crear modificacións legislativas para evitar que proxectos que en un momento determinado son singulares pero que poden acabar sendo xerais se poden levar a cabo. É a inquina ou casi o odio pola posición política do outro, porque entón lo comentamos moitas veces, bueno, usted, o goberno do Estado, dentro do seu propio ámbito de competencias, execute vostede a política que vexa por conveniente, pero deixenos a nos executar a nosa. E había quen dicía, non, é que a lei Montoro era previa aos gobernos do cambio, ás experiencias municipalistas. Sí, claro, pero a modificación operada, por exemplo, nos orzamentos de 2017 desacredita esa tese, non?
dicir, estas están facendo ad hoc para evitar que os concellos satisfagan dereitos fundamentais, dereitos básicos de todas as persoas. O Comité das Nacións Unidas acaba recordando que existe un límite á austeridade, e o límite á austeridade son os dereitos das persoas. Pode sonar unha obviedade cando se pon en boca de alguén que está facendo política, a economía ao servicio da xente. Pues claro, pero es que é verdade, é a única verdade posible, que a economía ten que estar ao servicio das persoas, a satisfacción das necesidades das persoas. Como vamos a hipotecar a realización de dereitos de carácter básico que comprometen a dignidade por unhos postulados de carácter económico? Como vamos a someter o artigo 15 ou o artigo 135? O artigo 15 que sabes que recoñece o dereito á vida e o dereito a non sufrir tratos inhumanos ou degradantes, e o artigo 135 que establece toda a doutrina da austeridade que supedita todo, os criterios de experiencia municipal, sabe do mellor camín, a contención, a consolidación fiscal, etc. A justicia aquí, así de claro, das Nacións Unidas recomenda que todas as medidas de austeridade adoptadas identifiquen o contido mínimo esencial de todos os dereitos do pacto. Dice, hai un límite, hai unha cerna onde vostede non pode chegar coa austeridade. Vostede non pode chegar a estrangular de tal maneira a sanidade que deixe de garantir o dereito á saúde das persoas. Non pode facelo de tal maneira que comprometa a integridade física e a saúde dos seus cidadáns, porque entón non ten sentido nada o que fai. E por que non ten sentido? Volvemos ao de antes, porque as democracias non son reglas de maioría, son, ademais, reglas de maioría, pero son, sobre todo, reglas de valores, son reglas de dereitos, son reglas de principios. As democracias desde a Segunda Guerra Mundial se entenden nos textos constitucionais como democracias teleolóxicas, están orientadas a cumplir un fin. Nós non apoderamos a unha maioría para gobernar simplemente porque son máis. Non. Facultamos a eses que son máis para que realicen dereitos que son para todos. Non hai un dereito subxectivo a que unha parte da poboación teña dereito a acceso a bens básicos e outra parte da poboación non o teña. Non está configurado así o pacto de convivencia. E se ese o pacto de convivencia, algúns rachámoslo. Porque non estamos dispostos a esas reglas de xogo, porque pensamos que merece a pena vivir nunha democracia que garante para todas as persoas un mínimo vital. E do mínimo vital falaría agora, hasta que me corten a palabra. Fala tamén o Comité das Nacións Unidas, que está en todo, dentro do propio Estado da configuración competencial. Dice, observando, chega aí a fondo, dice, pois efectivamente, moitas das materias das que depende o bienestar da xente son a súa competencia autonómica. Entonces dice, bueno, é un problema que Galicia como país organizado, neste caso como comunidade autónoma, teña esas competencias. Dice, non. Hai un problema en que existan diferencias entre comunidades autónomas a hora da prestación dos servicios de carácter esencial. Dice, non, pero a diferencia legislativa ten que ser conxugada cun principio básico, é dicir, a garantía de unhas prestacións mínimas. A partir de aí, vostede suba o que queira, suba o que poda, pero como mínimo garantía de unhas prestacións mínimas. E iso se dirixe directamente ao Estado, cando dice, por o seu sistema de financiamento, vostede está condicionando a capacidade que teñen as comunidades autónomas de prestar servicios esenciais. Por que? Porque, como sabedes, o sistema que temos, nós prestamos o servicio, Galicia presta o servicio de sanidade mediante o Sergas, despois pasará a conta ao Estado, o Estado dice, bueno, usted para prestar o seu servicio necesita tanto, ou gasta tanto, aí o ten. Ou doulle tanto para que satisfaga ese servicio, que é o que está pasando. E o Comité das Nacións Unidas dice, non, usted o que ten que facer é garantir a suficiencia de recursos para que esas prestacións señan suficientes para garantir o dereito, para asegurar que hai unha sanidade que chega a todo o mundo en términos equitativos e que ninguén empera a súa saúde por consecuencia, neste caso falábase dos recortes, non? Vou rematando co informe porque senón dá refeito. Remato aí. Bueno, despois está publicado desde o ano 2012, podelo consultar en internet. Que necesitamos para acabar con isto? Pois, en primer lugar, para facerlle caso ao informe da ONU, o que necesitaríamos sería unha reforma constitucional, como mínimo. Ainda que o calado da reforma sería tan grande que necesitamos realmente un novo pacto constituinte. Un novo pacto constituinte, neste caso, no ámbito social. No ámbito social necesitamos garantizar dereitos sociais. Necesitamos que os dereitos sociais, que na algún día foron proclamados como principios porque non había un estado de opinión social
que todavía fose o suficientemente extendido como tal para entender que eso tiña que ser un dereito que integrase a esfera irrenunciable das persoas, pase a ser considerado como tal. Por qué? Porque pasaron 40 anos desde aquel momento, e porque neses 40 anos pasaron moitas cousas, pero que entre todas e todos nós cundiu un sentimento de cidadanía que tal vez antes non existía, ou que antes víamos como un horizonte utópico e agora non o vemos. E temos que reaccionar e comportarnos como tal, como unha sociedade que evolucionou, como unha sociedade que quere consolidar ese reclamo e facelo cristalizar. Isto é importante manifestarlo así tamén por unha razón, porque ningún cambio xurídico ven se non é previamente un cambio de opinión social. É raro que haxa configuracións de dereitos nas democracias cando non veñen precedidas dun estado de opinión favorable ao asentamento. Normalmente ven o reclamo e despois ese reclamo, moito despois dese reclamo, é cando ven a configuración cristalizada dese dereito. Podemos pensar en dereitos civis consolidados na última década, desde o matrimonio homosexual a determinados dereitos dos colectivos LGTBI. Agora mesmo, cando falamos de renda básica, non somos tachados como tolos ou como tolas. Fai 10 anos era impensable falar diso. Dos dereitos dos animais. Atribuir a condición de dereito a unha protección que se fai a un ser que non é humano, fai uns anos era unha verdadeira tolemia, hoxe en día está admitido dentro dese concepto de xusticia ecolóxica. Ben, temos que avanzar, e, por lo tanto, eso significa consolidar eses dereitos. Dentro do concepto de dignidade e deber básico, en termos xurídicos, tamén tuvo moito que decir o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, que, como sabedes, tutela no ámbito do propio Convenio Europeo de Dereitos Humanos, que recolle unha serie de principios de dereitos, moitos deles de carácter civil, de carácter político, pero tamén dereitos de carácter social. Esta vía de interpretación de dereitos de carácter social se foi impoñendo na última década a hora de abrir a interpretación, por exemplo, do que significaba en termos de interpretación. Por exemplo, o dereito a non sufrir tratos inhumanos ou degradantes, o dereito a, de novo, por eso eu antes o decía non inocentemente, o dereito á preservación da dignidade da persoa. Entón conecta o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, vincula a situación de pobreza e de extrema pobreza ca idea de dignidade, e dice os poderes públicos non poden entender que existe dignidade das persoas cando estas viven en situación de pobreza. E entón se chegou a formular o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos se era posible entender que dentro dos contidos do propio Convenio Europeo estaba o dereito, se podía tutelar o dereito a unha renta mínima vital. Digo tamén por seguir avanzando nestes bens básicos, non? Hai dereito cando alguén non o recoñece e podemos exilo pola forza. Pola forza. Pola forza. Pola forza. Xa se viu que hai cousas que se poden exir pola forza e non fai falta ir tan longe no tempo, non? A pena moitas veces é que un solamente se lembre dos textos constitucionais que acaban en 5, non? Que o 35 tamén acaba en 5, como dixen antes, e era o que garantizaba o dereito ao traballo, pero bueno, o 15 a vida, que sei, hai moitos, pero, sin embargo, en boca de moita xente solamente saliu o 155. O gallar, esas manifestacións que algúns fixeron por ese artigo se fixeran por artigo 35 ou polo 40, pero nada disso sucede porque nada disso interesa aos medios creadores de opinión. Que dixo o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos? Que no caso concreto do dereito a unha renta vital mínima non se vía unha configuración dimanante directamente no caso que lle foi presentado, pero sí que a situación de pobreza podía condicionar, podía limitar a execución de outros dereitos, por tanto se impoñía como un condicionado de carácter superior, e entón se pronunciou sobre un tema que a todos os vai sonar familiar. Para evitar execucións de disposicións de carácter civil, como era o desaloxo, se podía interpretar que determinadas disposicións de carácter estatal que as persoas sen recursos as deixaban desprovidas absolutamente da vivenda e non entraba a tutela do dereito a vivenda por artigo 47, entraba no que se refería ao suposto, como debe ser no caso do dereito español, por artigo 2 do principio de dignidade, desposuir unha persoa dunha vivenda cando era o único lugar onde podía vivir, porque eso tentaba contra a súa propia dignidade. Esta posición, que xa foi asumida polo Tribunal Europeo de Dereitos Humanos nos casos Jordanova
e Wittgenstein, foi ensayada polo Tribunal Constitucional, por unha parte do Tribunal Constitucional, por a parte proba do Tribunal Constitucional, nunha sentencia que foi a 188 de 2013, pero lamentablemente a maioría operante no momento dixo que non se podía ir tan aló. Os xuíces vese que os de arriba non son tan agarridos como os da base, non? Con uns votos particulares moi interesantes que decían que cando estaba en xogo o domicilio de persoas carentes de recursos, facíase imprescindible ter en conta que por baixo da legalidade aparente, non aparente, a legalidade que había detrás dun sistema que permitiera exercicio da xente, había dos principios de xustiza material que tenían que entrar en xogo e que tenían que ser considerados, desconectar directamente co principio de dignidade das persoas. Decía Luciano Varela, magistrado supremo, que o voto particular de hoxe é a xurisprudencia de mañán. Entonces, neste caso, esta sentencia de 2013 do Tribunal Constitucional, creo que en algún momento chegará a ser a minoría e ese acervo que entra do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos chegará a ser a maioría. É posible que desde o ámbito nacional, desde o ámbito autonómico, teñamos capacidade para proclamarnos como dereitos o que hasta agora son principios simplemente rectores. É dicir, ten a comunidade autónoma actual forma de garantir estatutariamente, poñemos por caso isto, sabedes que durante a década pasada se modificaron varios estatutos de autonomía, que se chamaron estatutos de segunda xeración, o Estatuto de Aragón, o Estatuto de Andalucía, o famoso Estatuto de Cataluña, que se pretendeu modificar e non houve maneira, como todos sabedes. Ben, pois, houve modificacións que pretenderon introducir e así o fixeron en partes dogmáticas, declaracións de dereitos. Que dixo o Tribunal Constitucional? Dixo que eso valía en tanto en cuanto a comunidade autónoma asumira, mediante desenvolvemento legislativo, eses dereitos como dereitos que podían ser alegables polos particulares no desenvolvemento dos mesmos. Isto que significa? Significa que estamos na mesma. É dicir, que a modificación estatutaria por si sola non valía para aumentar a categoría dos dereitos, aínda que, se o propio Estatuto de Autonomía obrigaba ao poder público a actuar incluso en plazos concretos, actuar de forma concreta, o grado de vinculación era maior. Pero ainda así, non acaba suficiente forza como para que un particular, mediante unha disposición estatutaria, poñemos que modificamos o Estatuto de Autonomía de Galicia, incluímos unha Carta de Dereitos Fundamentais, e nesa Carta de Dereitos Fundamentais engadimos como fundamental o dereito a unha renda mínima, o dereito á auga, ou o dereito á xustiza ecolóxica. A pregunta sería, poderíamos invocar directamente ese precepto estatutario para poder garantir ese dereito? A resposta aí sería, unha vez máis, non. Valería de alguna reforma estatutaria en ese sentido? Sí que valería. Por qué? Porque hai dereitos, como os que acabamos de citar, que non están recollidos na Constitución Española tampouco. Por lo tanto, sería un avance, sería recoñecer un equivalente ao principio rector da política social e económica estatal no ámbito autonómico para abrir novos dereitos. Isto a que nos levaría? A unha maior facilidade para que o poder público, neste caso autonómico, desenvolvese normas que fixesen realmente efectivo ese dereito. Hoxe en día podese facer unha lei galega de mínimo vital, porque temos competencias en materia de bienestar, pero sería moito máis desexable a programación directa de dereitos para que pudésemos ancorar mellor esa actuación pública. Vou ir rematando, que me digo. Quen debe de levar a cabo esta reforma? Quen debe de facelo? Tal e como está agora, a proclamación do Estado de Dereitos non obliga, obliga materialmente aos poderes públicos, pero non hai sanción a súa normalización. Hai algunha sanción a que non haxa vivenda digna para todo o mundo? Non. Hai unha sanción a que non haxa o dereito ao ocio, que tamén proclamada, non. A non configuración dun sistema con pensións dignas, e aquí hai xente que está tendo unhas pensións que non lle permiten chegar a fin de mes, que o nos coloca cunha tasa de pobreza e exclusión social superior ao 25% en Galicia no ano 2016, cando xa leva 2 anos subindo o PIB. Ten algún tipo de sanción tutelable xurisdiccionalmente? Non. Por lo tanto, non nos vale o resto de vinculación. Como orientarnos para iso? Como orientarnos? As movilizacións son moi importantes. Cando falaba antes Rafa da espera da resolución judicial, cando falaba antes María desa boa sentenza do Tribunal de Contencioso Administrativo de Valladolid,
Retrotraenos isto a 8 anos atrás, a 7 anos atrás, cando os xuíces e as xuizas empezaron a dictar resolucións xudiciais que se salían do marco do que se esperaba deles. Por que? Porque hubo primeiro unha desesperación social en que xa non había un poder público que fose capaz de tutelar dereitos fundamentais. Por lo tanto, o Poder Judicial elexiuse no último baluarte, no único baluarte da defensa dos dereitos fundamentais. Afortunadamente, a partir de 2015, chegaron as mareas municipais en moitos sitios a ter esa dignidade e esa garantía de dereitos. En algún sitio xa moito antes. Quero recordarlo, pero esa explosión xeralizada que se produce no ciudadanismo e que dá lugar a que nós mesmas tomemos as riendas da situación e o fagamos no ámbito municipal por unha idea moi intuitiva da solidariedade co que é máis próximo, do espacio cidadán como espacio de liberdade, como espacio de solidaridade e como espacio de justiza social, dá lugar a que algo se mova. Esas movilizacións que levaron despois a eso son tamén as que levaron os xuíces e as xuizas a unha reflexión, e isto é moi importante. Aparte dun proceso que Carlos Hugo Preciado, un compañeiro do Tribunal Superior de Justiza de Cataluña, chamou a proletarización judicial, que iso é para outra charla, por moi ben ailladas que estuvesen as fiestas dos edificios judiciais, o ruido da rúa entra, e é moi importante que entre. Por que? Non porque o xuizo a xuiza se vai a sentir presionado a hora de ter unha resolución judicial, non, sino porque as normas teñen que ser interpretadas á luz da realidade social do tempo no que se lles require. Isto non é unha invención de Marea. Ben xa recollido no Código Civil, no artigo 3, creo recordar, non? E, polo tanto, a aplicación á luz da realidade social do tempo no que se aplica é un toque de atención a que no momento determinado ten que aplicar a norma. E é unha chamada de atención a outro concepto xúdico que me referí antes, que é a rematerialización do dereito. Cando eu vexo e cando os xuíces vían unha norma, ahora mesmo falaba Rafa de unha, como a que foi básica, non? Unha normativa que me obriga a desafiuzar. Digo, isto é legal? Legal é, porque está escrito no BOE. Pero non habrá máis nada escrito no BOE. Claro que había máis cosas escritas no BOE. E que había cosas que estaban escritas que tiñan prioridade moral, fixade o que estou dicindo, prioridade moral sobre esa disposición legal. E falei de prioridade moral porque cando falamos de dereitos, falamos de recoller bens morais para a sociedade. A sociedade recoñece algo como valioso moralmente, como algo polo que merece a pena facer ou non facer cousas. E, polo tanto, é fundamental o estado de movilización porque permite socializar ese reclamo, non? Chegar a iso. Ben, vou acabando. Dereitos fundamentais e espacio municipal. Pode unha ordenanza municipal regular ou inferir ou interferir na regulación de dereitos fundamentais? Claro, dereitos fundamentais, como estudiamos sempre na debate constitucional, é que o por lei orgánica se pode regular dereitos fundamentais por tipo de dano. Non é verdade. A lei os dereitos fundamentais teñen que ser desenvoltos por leis orgánicas, pero despois, primeiro, en aspectos accesorios, despois en aspectos que desenvolvan determinadas partes que señan anunciadas previamente en leis orgánicas ou incluso non tratándose de dereitos de carácter fundamental, de dereitos de carácter social non fundamentais como os que estamos aquí considerando, poden levar a cabo o desenvolvemento non nuclear deses dereitos. Pero isto non é novo tampouco, non é novo deste momento que estamos vivindo. Xa no ano 2001, o Tribunal Constitucional dixo, en relación a un reglamento de asociacións vascas, que era perfectamente constitucional, que un regulamento dunha comunidade autónoma regulase ou desenvolvese un dereito fundamental. Naquele momento, ademais, non había unha lei orgánica que desenvolvese o dereito á asociación. E o Tribunal Constitucional dixo, home, como non vas poder desenvolverlo? Está moito mellor que desenvolvas que non que estea sin desenvolver. Por que? Porque é máis eficaz por exercicio do dereito que estea regulado, que seña nunha ordenanza, naquele caso é un regulamento dunha comunidade autónoma, pero a capacidade tamén regulamentaria das corporacións locais está aí. Ben, ese é o estado da cuestión a día de hoxe, grosso modo, no ámbito municipal. Hai moitas obras que se ocupan desto, hai unha delas que se chama Dereitos Fundamentais e Ordenancias Locais de 2014, que desenvolve
este postulado. Digo isto por a importancia que ten tamén na práctica municipal. Hai unha flexibilización da reserva de lei, por lo tanto, unha capacidade regulamentaria que no ámbito local se pode desenvolver, o principio tamén de vinculación negativa de lei, é dicir, na medida en que non infrinxas directamente un concepto material imperativo, tes un marxo tamén de regulación, a posibilidade de optimización e de efectividade do recurso, isto é fundamental, a nivel interpretativo. De que forma se deben interpretar as normas en xeral? Pois sempre de forma máis efectiva ou de forma máis encaminhada a facer efectivo un dereito fundamental, seña o tipo que seña, pero tamén dos que estamos falando aquí, evidentemente. Logo, se unha ordenanza ou se un regulamento municipal contribúen eficazmente a facer máis accesible un dereito fundamental ou un ben básico, con máis razón aínda, debe de ser permitido e debe ser, por tanto, obxecto de contraste constitucional ou de contraste judicial positivo. E, ademais, por o principio tamén de marxen de apreciación por parte das corporacións locais en materia de dereitos fundamentais. Así o dixo tamén o Tribunal Constitucional varias veces. Isto que significa? Que no ámbito local non poden prohibirnos desenvolver principios básicos mediante regulamentos, na medida en que eso non se opoña de forma frontal a leis vixentes. Por qué? Porque o desenvolvemento desa normativa de carácter municipal é bon para o desenvolvemento ou para a garantía de dereitos que temos hoxe proclamados como básicos. Por iso, cando se poña en cuestión, e se pon en cuestión, sobre todo se pon en cuestión, claro, por o poder do Estado, incluso agora estamos vendo algo que hasta agora era inédito, que é o que pasa no Concello de Valladolid, que é a práctica de que o propio Ministerio de Facenda se suba no tanque para impedir a efectividade, mellor efectividade dun dereito básico, non? Como era o dereito á auga. Ben, situacións como esa o que nos poñe sobre a vista é de que non nos van deixar traballar con facilidade, pero ainda así outras cuestións como as que comentaba antes Rafa, o que se gañaron noutros concellos, demostran tamén que sí que existe un marxen e que ese marxen temos que gañalo. De que forma temos que gañalo? Pedaleando. Que significa pedalear? Significa non cortarnos en regular, non cortarnos en ofrecer servicios básicos, en ofrecer justicia social. Eles nos pechan a porta, nos a pecharon en 2013, nos a pecharon cas sucesivas modificacións, incluso de forma espuria, como pola lei de acompañamentos, pero non debemos de ter medo a seguir adiante. Por qué? Porque estamos prestando o servicio que foi para o que viñemos a gobernar, para prestar justicia social ao servicio das maiorías. Con isto remato, simplemente dándoos as grazas pola oportunidade de compartir tempo con vos e pedirvos, como xa estades facendo hasta ahora, que sigades no ámbito municipal así de valentes, garantizando mediante a apertura de xanelas e portas o acceso de toda a ciudadanía ao ben común, e se hai xuíces ou xuízas que vos botan atrás, vos teimando hasta que cambiemos a liga. Moitas gracias. Alguén que quera facer alguna pregunta, entrar un debate, ou temos aquí un compañeiro que faz pasar un micro e levantar a man. Sí, bueno, teño que matizar un pouco a Rafa, que dixo que participar en Esteo é un concello limítrofe como Santiago. Realmente todo o mundo sabe que eso é un concello limítrofe con Lares. Ademais ameazamos con anexionarnos a parroquia de Calo, que non vos sobre Esteo do concello. Pero, fora brincadeiras, creo, Rafa, eu observo así moi polo práctico, creo que no caso de Teo, o que fixestes foi asumir a xestión directa do servizo, desde o Concello, que non creastes ningún tipo de organismo. Me imagino que isto tería uns informes terroríficos de intervención en secretaría nos que relación con os males del infierno. Entonces, bueno, gustaría saber como se produciu isto con respecto dos habilitados e como se os hallastes, non?
ten que ver, en Ames estamos nun proceso de remunicipalización ou de intento de municipalización do servizo integral de auga. Ben, a verdade é que con un goberno que é un goberno nada usado, nada decidido, pero que o que desde Ames Novo, coa capacidade que temos que ha de condicionar realmente o goberno e a través precisamente de aspectos orzamentarios, simplemento de normativas que citan a aprobación plenaria para que hai imprescindible o noso apoio, estamos impulsando algún xeito, non? Estamos dando pasos nese sentido. De feito, unha das cousas que se modificarán agora que introduciremos nos orzamentos de 2018 é pechar o plan de axuste, precisamente porque o plan de axuste imposibilita que teñamos opcións como a constitución de empresas públicas municipais ou de participación municipal en empresas de capital mixto, etc. Que quitar tamén un escollo da medio. A miña pregunta vai por outro lado e é precisamente por esa continuidade entre Ames e Teo. Obviamente as opcións de optimización pasarían por unha xestión de algún xeito concertado, combinada entre os concellos, unha que as corporacións somos titulares da xestión. Sen embargo, en este momento se limita completamente a capacidade digamos, de mancomunar servizos, non? Está francamente amputada legalmente desde o Poder Central. Sin Teo, poño hipóteses que me gustaría que expresases, porque supoño que tamén nos poden servir a todos, non só para Ames. Sen Teo houvese unha empresa, un ente, digamos, de dereito privado, ainda que fose de capital municipal, e en Ames tamén, eso non había maior problema, porque se poden facer convenios entre empresas, concertos de prestación mutua de servizos, etc. No caso no que estiésemos con fórmulas diferentes, Teo xestión directa desde o ente municipal e en Ames xestión a través de un ente xestor de dereito público-privado, de dereito privado que ainda que sometido ao dereito administrativo, como son as sociedades de participación pública ou as sociedades públicas de titularidade. Si habería forma de soslayar iso e de facer ese tipo de convenios ou contratos de prestación mutua. E logo unha pregunta tamén para ti, Luis, nun marco moito máis xenérico, que é, e pidoche a tua opinión persoal, evidentemente, supoño e sei que María non ten posición como tal sobre o tema, que nunha eventual reforma federalista da Constitución Española, ou federal, ou, en fin, de unha fórmula federal da Constitución Española, como ves a posibilidade de que se faga un reconhecemento expreso das entidades locais e do poder local como órganos desa federación. Este é un exemplo como da Constitución brasileira, por exemplo. O reconhecemento expreso das entidades locales como suxeitos de dereitos federais, como suxeitos da federación, como se recoñece, por exemplo, na Constitución brasileira, que ademais os municipios teñen unha representación directa no Senado brasileiro. Seguimos recollendo intervencións e logo ao final se contestan todas ou... Se non hai máis intervencións, entonces... Empiezo aos vecinos de Ames. Bueno, a xestión, nós optamos pola xestión directa, por qué? Porque creemos que dá máis garantías de control, maior nivel de transparencia, obriga a un maior control dos representantes electos, dos que teñen incluso pola oposición, de facer un maior control do que se está xestionando e, sobre todo, por intentar que sea unha garantía de non reversión. Quero decir que, esperemos que non, pero podemos perder as eleccións.
E a verdade é que é certo que a nivel de contratación é onde maiores problemas ten, é dicir, pola propia dinámica que teñen esa administración, pero eu aí sempre digo, se a administración funciona mal, é dicir, ou ten problemas para contratar, o que temos que conseguir é que contrate ben. É dicir, non la vamos a liberar de trabajo, non, é dicir, o que temos que facer é que a administración funcione ben, non ir pola vía de sacarse o chollo, non? Claro, eu creo que os habilitados foron aprendendo moito con nós, é dicir, que os habilitados tamén se enfrentan a estos problemas, é dicir, que o que non pode ser coartar a habilitados, pero como a secretaria de algunas veces, yo non sei para que hago informes, pues despois haces lo que te da la gana, pero, é dicir, nunca os contradigo. Ela di, por exemplo, que non se poden subrogar aos traballadores. Eu os subrogo como fruto dun proceso, pero inicialmente de toda a razón, e fago un decreto no que di que rompemos a relación cos traballadores da empresa concesionaria. É dicir, que aí o que temos que ser conscientes é que estamos sempre navegando por un fío da navalla, donde se non eres incapaz de avanzar. E isto é o ensayo, claro, hai cousas que che caen, porque ves que tes unha trama e tes que ser capaz de maniobrar adecuadamente. E, é dicir, é certo que igual que ten posición e tal, tamén se van enchendo de razóns. É dicir, non é a mesmo a actitude hoxe, por exemplo, con respecto aos procesos de municipalización, que hai 5 anos cando empezamos a traballar con isto, non? Entonces, eu creo que temos que convertirnos nos nosos aliados. A veces xa sabemos que tamén como social, non? En todo caso, sí que vou a dar unha opinión, porque le preguntabas a Luis, que tamén me sento con dereito. Evidentemente, eso eu creo que é un objetivo básico, o de ser capaces de compartir servicios. Pone un exemplo. Nos gastamos ao ano 50.000 euros nun camión de saneamento, nunha bomba moi capaz de succionar e máis que utilizamos 2 días a semana. Claro, así, un camión que cuesta 300.000 euros non o podemos comprar nos solos. Ahora, se compráramos a medias con Ames, e el posso utilizar 3 días e non 2, tiñamos a historia redonda, non? É dicir, que aí é cuestión de empurrar, non? Non sei, por dar ideas, hai vías tamén, como todo nesto, hai que ir explorando. E igual, por exemplo, a mancomunidade que permite dentro do que é a área de Santiago facer pactos entre concellos para feitos específicos e non require crear novos entes nin demais, igual poderían ser unha vía para tal. Ahora, que é certo que a administración local, en xeral, e todo o que rodea, non está pensada para compartir servicios. É dicir, nese sentido, non polo que o di Feijóo, pero sí por outro sentido, sí que ten moito máis sentido a fusión, igual que porque eso sí que te habilita, polo menos para... Claro, o problema da fusión é que, claro, é a concertación total de todo o ámbito, e o outro que che permite facer en relación á prestación de determinados servicios, pode che convir nun momento ou nun outro, e aparte pode ser máis fácil nun caso que é a fusión total. Eu creo que hai un problema, ou máis ben o enfoque faisenos máis doados e en vez de ter en conta que tipo de empresa presta o servicio, temos en conta o poder adjudicador, non? Do servicio, ou do poder conveniador. Xa tamén por utilizar xa fórmulas concretas de como se podría articular dos concellos limítrofes, que podría incluso non ser limítrofes, porque para compartir, por exemplo, tamén de recollida de lixo, tampouco tens que ser limítrofe, pode haber teo mediante e chegar a outro lado, pero sigamos con Teo e con Ames, non? Eu creo que aí nada impediría que os dos poderes adjudicadores ou conveniadores dixesen, bueno, pues vamos a prestar un servicio, porque hai despois outra fórmula que é a de un servicio único para varios concellos, non? Pero vamos a supoñer o suposto literal que todo fórmulas, non? Dúas empresas distintas, cada unha delas presta no seu concello. Eu creo que, estando vixente xa, no caso da empresa adjudicataria de Ames, ese en vigor, habría que modificar os términos da propia concesión para poder encaixar isto, pero se se tratase dunha nova concesión, imagínate, Teo ten un servicio de empresa pública, Ames acaba de caducar, pero quere
concesión como empresa privada, non? Era o suposto que pensabas. O suposto é desde unha xestión a través dunha empresa de titularidade municipal a posibilidade de facer convenio con TEO que ten unha administración que ten unha xestión directa desde a propia institución. Eu creo que hai, habendo acordo entre os poderes adxudicadores, entre os poderes conveniadores, neste caso concreto non habería ningún problema, porque non habería ningún problema. O problema seguro que habíamos de encontrar, pero non lle vexo grandes dificultades xurídicas. A diferencia de se houvese que adxudicar mediante unha licitación a calquera privado a concesión do servicio. Por qué? Pois por a propia finalidade que cumple a empresa pública e neste caso o concreto de TEO da forma de xestión directa. A forma de regular a optimización de recursos, por exemplo, pues compartimos o camión do lixo, compartimos o que seña para optimizar tamén os medios disponibles para a prestación. Eu aí non lle vexo especiais dificultades que sean insadores, me refiro desde o punto de vista da xudicación. Eu non tenho dúbidas de que non está prohibido formalmente. Bueno, ha habido modificaciones en la ley recientemente que impide las encomiendas, por lo tanto, ese tipo de acuerdos. No obstante, hacemos, pero toda nada más que alguien la recurra, vamos a estar en jaque. pues, Eso te lo puede decir también, sí. que conoce perfectamente todas las cosas que hemos intentado. De hecho, estamos haciendo, que sepáis que en Galicia estamos haciendo un esfuerzo importante para intentar poner en común a los operadores públicos que actúan para que se ayuden mutuamente. Y es la única manera que tenemos en verdad para hacer esto, ¿no? María. Sí, lo que quería comentar es que en Valladolid, por ejemplo, sí que desde la municipalización lo que no podemos hacer es trabajos para terceros, hasta el absurdo de un desatranque. Imaginaos, la empresa de antes, Aguas de Valladolid, había un atranque en un parque y podía ir y facturarlo. ¿Qué ocurre? Que la entidad pública empresarial no puede facturar a terceros, ni siquiera al propio ayuntamiento. Entonces, eso, por ejemplo, sí que es un problema y que lo valoramos en su momento. Pero para los municipios del entorno, del Alfoz, allí lo que tenemos son convenios. Antes, el ayuntamiento tenía un convenio con cada municipio del cual se hacía el saneamiento, y ahora lo que hemos hecho, pero por mejorar la gestión, es hacer un único convenio con el cual dejamos abierta la posibilidad de que otros municipios se sumen, con régimen tarifario, en función de los freáticos, etc. Pero se puede hacer un convenio perfectamente, no ya con Aquaval, por ejemplo, en este caso la entidad, sino que lo hacemos con el ayuntamiento. Pero perdona María, estás hablando de una modificación de un convenio existente. No, hemos hecho uno nuevo, no hemos hecho una adenda al convenio. Ajá. No era mi duda, si era un convenio que es nuevo, si era una modificación de convenio. Y encima, de hecho, lo diferente es eso, ¿no? Que antes el convenio penalizaba a los municipios del entorno, porque la empresa sacaba algo más de beneficio, incluso el propio ayuntamiento. Pero nosotros hemos dicho, nosotros no queremos ganar dinero con esto no es un negocio. Queremos depurar las aguas de los municipios, pero que les cueste lo que les debería costar, y por eso lo hemos cambiado. Con relación á segunda cuestión, desde o punto de vista da teoría constitucional abordando esa reforma, desde o punto de vista da teoría política, non? O recoñecemento dos concellos como entes da federación, como entes propios da federación, entendo que lles dá sustentidade propia como entes federados e como suxeitos propios dese nivel, non? Sin coñecer ben o caso de Brasil, coñecer mellor o caso de Suiza, a Confederación Helvética, que é unha confederación que vai municipio a municipio, por lo menos esa foi a teoría clásica, non? Da configuración da Confederación Helvética, municipio a municipio hasta o cantón e cantón a cantón hasta a Confederación, non? Eu creo que tal e como está a configuración actual do Estado español, ou como é o marco de referencia de quen son os suxeitos titulares tamén da soberanía efectos de formular unha federación, bastante vamos ter con poder chegar á idea na teoría ou na práctica máis ben de que a
hai unha plurinacionalidade no Estado español e que, por tanto, a soberanía debe ser recoñecida aos entes que conforman na idea plurinacional do Estado e, por tanto, esa idea federal naza desa, como mínimo, de función da que se pregunte, non? Da soberanía compartida entre eses entes ou entre a soberanía plena de cada un deses entes, non? E a partir de aí a idea federal ou confederal do Estado como para meternos no ámbito municipal. Eu creo que non estaría neste momento, é a miña opinión personal, non inmediato, pero unha precisión personal. Pero máis que nada, por unha razón tamén de, bueno, por lo menos na miña visión particular, non? Do que é a configuración do espacio de convivencia constitucional, non? Por qué? Porque na medida en que lle recoñeces a un suxeito político a existencia como tal, neste caso nós, como sabedes, o espacio político de Marea, xa cando foi unha coalición parte do recoñecemento de Galicia como suxeito político, como nación, e a partir de aí se extraen todas as consecuencias xurídicas, políticas, económicas, de análisis social, etc. Ben, ese era o punto de equilibrio básico, o punto de síntese entre todas as correntes que conformaron a Conferencia de Marea, uns desde a idea nacionalista, outros desde a republicana, etc. Da forma que fose, pero converxían nesa idea. Creo que ese pode ser o marco máis aceptado por parte do conxunto da ciudadanía pola consciencia colectiva que hai tamén no propio suxeito político. Eu non nego que poda haber espacios municipais que podan ter unha conciencia propia de suxeito político, pero non creo que exista en todo o territorio. E, por lo tanto, creo que non é idóneo formular un debate neses términos. A parte de outras cousas, a nivel de escala do proxecto de convivencia, o proxecto nacional como proxecto sobre o que se lanza todo o proxecto de convivencia a nivel de xusticia social, a nivel de solidaridade, a nivel de articulación de cohesión territorial, etc., ten que superar, na miña opinión, ese marco municipal, non? Por esa razón, non faría, non metería noutras enredos. Só por a postilla, se non hai máis preguntas. Só por a postilla. A miña preocupación non está tanto, efectivamente, non está tanto no reconhecemento do municipalismo como feito identitario, como un feito, digamos, de construcción dun suxeito múltiple, canto, dan igual que sexa a fórmula, na necesidade que temos de blindar o principio de autonomía municipal, é dicir, o que non pode ser é que cheguemos a unha situación de anulación na práctica da autonomía municipal tal como que estamos vivindo neste momento. É dicir, non pode ser que un concello teña que prestar, vou poñer un caso de Nanes agora mesmo, porque é moi gráfico. Non estamos obrigados a prestar un servicio de cemiterio por a poboación que temos, non? Un concello de 30.000 habitantes, estamos obrigados. O cemiterio está construído e se quere poñer en marcha. Para a posta en marcha dos cemitérios son necesarios, como mínimo, ter dos traballadores que se encarguen para poder cubrir os turnos dos 7 días da semana, non? As vacacións máis demais. Nós temos un informe de intervención que demostra, con números, un informe económico que demostra que a contratación de dos traballadores directamente polo Concello para prestar ese servizo, insisto, servizo obligatorio, é máis barato que contratalo por capítulo 2, é dicir, contratalo a través dunha concesión. E, a pesar deso, o informe de intervención é negativo a esa contratación, por canto, rompería a taxa de reposición, superaría a taxa de reposición, que neste momento a taxa que temos é, para que os pagades unha idea, de media persoa. De media persoa que temos que cumprir 2 jornadas. Claro, isto é un absurdo. É un absurdo, porque non ten ninguna justificación ni siquiera desde o punto de vista da eficiencia, da forma, da contención do gasto público, de non sei que, de todas esas historias que inventaron. Non, só temos justificación que é, non, señores e señores, nos vamos a obrigar as entes municipais a que aquel servicio novo que presten, sexa voluntario ou obligatorio, sexa prestado a través de unha concesión privada. E é a única explicación que ten. Non ten outra justificación. Claro, entonces, antes falábamos en petit comité da adicional 27ª, en fin, a que entraría en contradicción co que se fixo na lei, non? A adicional 27ª dos
Orzamentos Xerais do Estado de 2017, que din que a incorporación de traballadores subrogados de unha empresa prestataria do servicio público computará a taxa de reposición. É dicir, impide que remunicipalice el servicio directamente. Entonces, claro, si a autonomía municipal é un principio e pode ser agredido en disposicións adicionais de unha lei non sei que, estamos moi jorobados. E hai un plan sistemático de facer isto para evitar que podemos incrementar a función de servizos, que podemos incrementar os dereitos ciudadanos en outros casos a través da creación de novos servizos sociais, etc. E iso é algo constante. Alguna forma lo tenemos que atopar para que eso deixe de ser así. Eu llevo preguntando meses a que espera a FEP, por exemplo, para convocarnos a 20.000 edís, a 20.000 cargos municipais electos de todo o Estado, a enfrentarnos diante das Cortes e non movernos da guía hasta que se acabe con este tipo de disposicións. Sí. Eu antes, cando formulaba o tema da modificación da hora de vinculación dos dereitos, facía eso mesmo do que tú falas, pero desde outra perspectiva, desde a perspectiva do cidadano. É dicir, eu necesito ese servicio, logo exixo a tutela dese servicio, e o que non pode facer a administración seña autonómica ou seña estatal é evitar que o Concello preste e ao mesmo tempo non prestar a ela, incluso que sea o grado extremo, non? Eso de lugar a recursos de carácter judicial. Houve un en Jaén, creo que foi, onde se tutelou o seguinte dereito, non? Cando se modificou mediante a lei Montoro, pois, claro, o régimen de competencias, coas FIS e tal, houve servizos, claro, que se tiñan que deixar de prestar polos concellos, pero ao mesmo tempo, nin Diputación, nin Comunidade Autónoma estaban en condicións de prestarlo. Tiñan título, pero non tiñan medios. E os outros, que sin embargo tiñan medios, deixaban de ter título. Entonces, houve a Xunta de Andalucía, naquele caso, creo que era, bueno, requería ao Concello que deixase de prestar eso, era un servicio de ambulancia, un servicio de asistencia domiciliaria, algo desto era, creo recordar, non? E entonces, bueno, pues, se negou ao Concello un conflito de competencias, se chegou ao xulgado e o xulgado, de forma cautelar, dixo que en tanto non se resolvera eso definitivamente e non quedase asegurada a prestación do servicio, o Concello debía seguir prestando, non? Porque o punto central era a garantía dese dereito, non? Hasta ahora foi o máis lanzado que vin con relación á garantía de estora ben. Tes toda a razón, evidentemente. O que se pretende facer durante estes anos, sobre todo durante estes 2 anos, é vendo que había un poder rebelde, que era o poder municipal, someter aos rebeldes da forma máis espuria. Sí, sin duda. Hola. Bueno, vamos a ver, eu vou facer unha pregunta ao vento, como a canción de Bob Dylan, Vamos a ver. Eu creo que ten que haber hai un contrato social para a convivencia a nivel de país e supoño que tamén a nivel local. O tema, para mí, está no seguinte. Hai unha perversión, dende o meu punto de vista. Non vou entrar en cuestións técnicas, que penso hai xente que sabe moito, pero estiven aquí dentro un principio neste evento vin a intervención de Luis Rey, moi interesante, por certo, pero amosaba de algún xeito a posición política dunha organización que está gobernando en Pontevedra e que está con certas soflamas ideolóxicas radicais. Pero o radicalismo non significa ser revolucionario. Entendo revolucionario como cambio, a capacidade para transformar. Ben, dito isto, digo que hai unha perversión. E hai unha perversión porque cando estamos, por exemplo, a falar da municipalización da auga ou a remunicipalización da auga, hai concellos, como é o caso de Pontevedra, hai concellos como, por exemplo, Ares, onde está gobernando o PSOE, e ha remunicipalizado o servicio de auga. E hai un concello da rebeldía que realmente a súa vontade política
non está na dinámica de, precisamente, favorecer o cambio. Entón, se falamos de contrato social para a convivencia, eu entendo que a dereita ten unha lógica, que é a defensa dos intereses que defende, que é do mercado libre, o liberalismo, por tanto, a empresa privada, etc. Pero outras opcións políticas que defenden na súa soflama todo o contrario, non están a facer nada en ese xeito, en ese sentido. Entón, por iso digo que hai certas perversións. É unha pregunta ao vento, non é unha pregunta a nadie en concreto, porque estou a tocar de distintas administracións do colorido. Entonces, un ciudadano normal, corriente, eso detecta. E iso que detecta, ao final, aos que nos sentimos na defensa do público, na defensa da justicia social, de todo ese plantexamento da dignidade da persoa e de colectivos, vais nos ir en contra. Vais nos ir en contra. Non sei, en todo caso, o que creo que sí que debemos valorar conjuntamente todos é facer unha autocrítica importante, quero decir que igual non é moi consecuente que estemos falando sistemáticamente de municipalización e nos programas e demais, nos mesmos, la excepción da rupturista, da non rupturista e la... E despois vamos, se pasamos repaso a cantos fixeron un esforzo de involucrarse, pois contaditos, contaditos. Entón, eu creo que iso é algo que debemos de valorar. O que non quere decir de establecer culpabilidades, porque, é certo que son procesos complexos, que tamén hai distintas capacidades operativas derivadas de 100.000 historias, pero é certo que en todo caso debe ser algo que temos que superar e que se non analizamos por que non somos capaces de facelo, non nos vamos a mellorar de cara ao futuro, non? Entón, eu creo que aí sí que temos que ser moi claros, sin ningún, non son mejores ni peores, senón de contrastar problemas e de ver como se superan. E en ese sentido, jornadas como estas de socialización e de compartición, pues tenen que ser a base, ou pode ser un punto de partida importante, non? É que xusto era eso, non? Desde logo o espacio político de Marea en toda a súa extensión é un espacio que ten como horizonte a xestión pública daquilo que garantiza o que se encamiña o ben común e entender que determinados bens básicos nin son negocio nin poden ser tratados como negocio. E falamos agora mesmo da auga, pois estamos no ámbito municipal, e falamos da sanidade, ou falamos da educación cando falamos do nivel galego, non? Ben, a partir de aí, é certo tamén que cando xorden as candidaturas municipais en 2015 o espacio estaba moito menos intercomunicado e moito menos cohesionado do que está agora e o discurso era moito máis intuitivo do que agora. Por que digo intuitivo? Porque todos tínhamos unha intuición de que queríamos recuperar para o público ben común, pero a veces nos faltaban ferramentas. Por eso, xusto que decía Rafa, ¿no? En Marea esforzase tamén por crear oportunidades de encontro, oportunidades de intercambio de experiencias, oportunidades de aprender, por iso non aforramos prendas en traer os mellores, os que están na vanguardia dos que podemos aprender, seña no Concello de Galo, seña de Valladolid, porque pensamos que a transmisión e a compartir experiencias de coñecemento é básico, non? Entón, pero vamos, e a partir de aí, pues, evidentemente, a autocrítica, como di Rafa, non? Hai prioridades, evidentemente, os concellos, moitas das candidaturas locais se viron desbordadas por unhas responsabilidades cando estaban recentemente constituídas, non? Pero evidentemente, pues eso, xa pasados 2 anos, pues temos de facer incremento de esforzos. En Marea, como espazo político, intenta facer eses esforzos, primeiro con charlas como esta, con encontros como este, e despois establecendo tamén unha logística que pouco a pouco permita consolidar ese traballo, non? Nos temos desde fai 6 meses prácticamente un servicio de asistencia xurídica ás mareas locais, de tal maneira que todo o mundo xa pode empezar pode consultar desde o máis básico a nivel de elaboración de ordenanzas, participación, resolución de dudas técnicas ou que lle formula a veciñanza,
cabeza a cuestións máis complexas, como pode ser incluso pues, esos dúbidas que lle xulgan a nada onde temos responsables de goberno, non? Cal é a finalidade? Pues, facer a vida máis lixera a xente, non? E que nese traballo, que eu creo que é un reclamo e un desexo compartido, sin dúbida ninguna, incluso por aqueles que ainda non se encaminharon a iso, pues poda ser realidade, non? Pero para iso, claro, necesitamos tamén, por iso é a utilidade do espacio de Marea a nivel nacional, non? É dicir, suplir, aumentar, alongar os brazos para chegar e para que a suficiencia de recursos como a que aquí estamos postulando pues chega a todo o mundo, non? Hai espacios máis amplios ou con máis potencia de discurso, máis potencia política e máis masa crítica, hai grandes cidades que emprenden este camiño e hai espacios pues, máis discretos a nivel pues, de población, de masa crítica que temos en pequenas e medianas mareas, en pequenas e medianas vilas, onde hai máis dificultades. Por eso Marea ten todo o sentido, sobre todo neses espacios, non? De crear estas ocasións. Hoxe aquí voi xente de mareas moi diversas que tiñan interese en empezar este camiño e que estaba sin empezar, algunos por responsabilidade de goberno, porque empezaron por outros sitios, viron que a emerxencia a mellor estaba pues, na atención social ou nos servicios sociais ou en outras cousas e que agora, pues, sin embargo, a partir de que eso está satisfeito se encamiñan a isto, non? Vamos a seguir poñendo os medios para que eso seña cada vez máis eficaz. Vale, pues rematamos entón, que temos que revisar a sala, que xa van sendo horas. Gracias, María. Gracias aos Luises. Gracias, Rafa. En Marea, Marea Pontevedra e a todos vos por ver. Hasta a próxima.